Cando inauguramos en 2018, lembro que eu dicía que oxalá non tivese sentido facer anos despois un congreso como este. Pasaron 4 anos unha pandemia, penso que é evidente que sigue tendo sentido que fagamos un congreso como este. Lamento que todavía sigamos instalados na retórica de que as mulleres opinan de cosas de mulleres e, polo tanto, as mulleres solamente son lidas ou deben ser lidas por mulleres. Claro que as mulleres falamos de o que nos acontece, que somos máis da metade, o 52%. Claro que sí, faltaría máis, porque non ten interés falar de que nos pasa a nós. Hombre, se non ten interés falar do que lle pasa a metade do mundo, a min que me conte alguén que é o que ten interés. Pero logo falamos de todo, E falamos ademais e opinamos maravillosamente de economía, de ciencia, de innovación, de deporte, de saúde mental, de cultura, de todo. Porque as mulleres estamos moi formadas, temos moito talento e temos moita opinión, vivimos no mundo e nos preocupa o mundo. Por lo tanto, claro que sí, que as mulleres que opinan son perigosas, son fundamentais e non avanzamos porque o poder establecido o patriarcado tamén na comunicación, saben que somos perigosas. Nos últimos anos ves a evolución dos medios de comunicación e ves como o patriarcado, incluso o paternalismo hacia as mulleres, se incrementa, non? E as resistencias hacia vencer esa brecha entre homens e mulleres se fan máis fortes. Rosa Montero foi unha das convidadas que tivemos na primeira edición e esta é unha das cousas que nos dicía. A gran traxedia das mulleres desde o comezo dos tempos é que, aínda conseguindo romper todas as barreiras, sempre se nos soterrou e sempre tivemos que comezar de cero. Bueno, estamos aquí 4 anos e unha pandemia despois para que as que veñen detrás non teñan que volver comezar de cero.